O alcalde de Pontevedra e as concelleiras de Cultura e de Promoción da cidade recibiron esta mañá no Concello a delegación de México, o país convidado desta 19ª edición do Salón do Libro Infantil e Xuvenil. Lores amosouse encantado de recibir unha embaixada tan importante, maioritariamente feminina, que lle dá moito prestixio ao salón. Unha representación maioritariamente femenina, ainda que hai tamén algún home que ainda non chegou, chegará pola tarde. Polo tanto, 12 personas que van a estar aquí durante unha semana, polo menos, non? E, bueno, isto nos dá prestixio ao Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra. É un inicio tamén de unha frutífera relación futura, non? De colaboración en todos os sentidos. A consejera cultural de México en España salientou que para elas é unha honra ser o primeiro país convidado dun evento como é o Salón. Y para México es un placer y un honor que nos hayan invitado como país invitado a la feria. Es una probadita de cultura mexicana que traemos aquí para que suscitar mayor curiosidad por nosotros y acercarnos. Entre más estemos cerca y más nos conozcamos, más respeto va a haber entre las culturas y más conocimiento. E pola súa banda, a coordinadora xeral da programación da Feira Internacional de Literatura Infantil e Xuvenil de Cidade de México dixo que era un placer formar parte desta edición, ademais engadiu, tan bonita baixo o lema de Mulleres de Conto. Esta oportunidad que tenemos ahora de ser el primer país invitado en el Salón del Libro, la verdad es que nos llena mucho de orgullo y por eso, junto con el tema que tiene el Salón, que es Mujeres de Cuento, pues mayoritariamente nuestra delegación es femenina. Está constituida por 3 escritoras, 3 ilustradoras y 2 mediadoras de lectura. Ellas son unas de nuestras máximas representantes en la literatura infantil y juvenil. Unha 19ª edición que se inaugurará oficialmente mañá venres 6 de abril ás 6 da tarde no Pazo da Cultura e que se desenvolverá ata o 29 deste mes. Unha cita que achegará un sinfín de actividades pro público infantil e familiar.